íbamos á escola, xogábamos en riba das penas. Facíamos comida nos furados das penas. Esmagábamos o ladrillo cunha pedra para facer clase de comida e verdura. Logo facíamos que comíamos. Ahora outro. Tamén cando íamos ás festas, levábamos os zapatos vellos para o camiño. E á volta quedábamos escondidos para traerlos á volta nos pés. Os novos viñan envoltos nun papel.